Este é o petrolífero que se descubriu o día 7 de decembro do ano 2017, 7 de 12 de 2017, está ben o entorno, mirades o que fixo o lume, e no medio desta desesperación, desta miseria colectiva, neste caso, resulta que aparece unha xoia da arte rupestre de Aleatos. 3.000 e pico petrolíferos que coñecemos, este está, non vou dicir entre os primeiros, está entre os 40 e 50 millóns de petrólicos que temos hoxe en Galicia. Por que estamos afirmando isto? Son entre 25 e 30 metros cuadrados de superficie gravada, cando que se representa Galicia é arte abstrata, faise nunha pedra, non sempre, pero nunha pedra plana como esta mesa. Aí metes coviñas, combinacións circulares, se queres un laberinto, un reticulado. Que pasa aquí? É unha pedra que está inclinada e o que se está representando está transmitindo ou intentando transmitir unha mensaxe de poder. Hai que saber a clave. A xente que gravou isto e que frecuentaba este lugar, seguramente un santuario ao aire libre pola cantidad de calidade do que hai gravado, coñecía este discurso iconográfico. Que o que hai dentro? Dai mellor algo que se dá o dibuixo, ides mirando e mirar unha foto pasándola. Ben, dai o plano xeral. Isto ten máis ou menos 6 por 5, estamos falando dunha superficie xa apreciable en cantidade. Ten unha agresión que temos que mirar que hai aquí, como se pasaran unhas cadeas, un trator ou algo. Que hai aquí? Aquí hai uns, que non nos vas a mirar todos agora neste, isto tirou Eloi as fotos nunha cámara digital e por un programa que hai Photoscan, pois uns filtros que se chama Mesla, fai este tipo de reproducción así. Non hai intervención antrópica interpretativa do ser humano, é o que dá. O que pasa é que isto é millorable ainda, porque aquí hai un cabalo que non estades mirando pouco, aquí hai outro que non estades mirando nada, aquí hai dous que non estades mirando. Que hai aquí? Por que é importante este petrolífero? Pola cantidad, os 25-30 metros cuadrados que hai gravados, e despois é espectacular este metro cuadrado de aquí. Hai un équido, mirade rabolán, lonco, orelliñas, non son cornos, non hai unha ornamenta extraordinaria como pasa cos cérvidos machos que se representan no resto da arte rupestre de Galicia, ou unha pedra que descubriu Cándido en Verdoexo que limpamos o ano pasado, unha pedra onde hai cervos e cervos cazados tamén, na pedra das Correjas en Verdoexo. Isto é completamente esquemático, mirades que unha liña fanlle rabo, lombo, pescozo e fuciño, é ultra esquemático, dúas rayas para baixo están as patas representadas e transmiten a idea de que hai un équido grabado. Despois hai outro estilo dentro do mesmo tipo de motivo que é o équido, que é baleirar todo o corpo. Isto é moi escaso, hai casos, na Baixada da Barca hai un, por exemplo, é moi escaso na nosa arte rupestre, está o corpo completamente baleirado, o mesmo tipo de rabo, está o corpo baleirado, e un terceiro estilo, ao lado, parece que está realizado a perfeito, un cabalo con doble liña, unha liña para o lombo, unha liña para a barriga, entón está dando volume. Hai tres estilos para representar o mesmo animal. Observade que as diaclasas naturais, os diques de cuarcita que hai na pedra, dividen o campo compositivo, non hai casi ningún motivo que interfira, non sendo este équido de aquí. E despois, mirade estes dous animais da parte baixa, son dúas obras de arte. Mirade a mobilidade, o dinamismo que temos que intuir, que nos demostra aquí un cabalo montado. E mirade que este cabalo que non está montado, isto é posterior, iso é, hai que ter moita experiencia de gravar équidos para chegar a condensación de que unha liña facerlle o rabo, o lombo, chegar o pescozo, o fuciño, con outra delimitar as patas dianteiras e tal, e con outra liña, un cadrado aberto, facerlle a barriga e as patas. E despois ter o valor de que unha liña que non cerra aquí no cu está facendo un éxito. Son obras de arte, de experiencia e do grabador. Pois ben, aquí hai dous estilos distintos, este, con
este daqui, e despois un que non está mirando, que dice, mira que está aquí no lado. Mirade que a parte central da superficie do gravado é este aquí do casado. Se está mirando, ten unha lanza no lombar. Ese non é unha representación dun home. Non ten cabeza, non ten pernas, que non están casi nunca, e non ten... Mirado aquí mellor. É a lanza, isto é unha fotografía nocturna, é unha lanza de as orelliñas marcadas, pescozo, fusillos, todo. Dai para outra vez, vai favor. Este animal casado hai que esperar que o case un home. O home está aquí. Dai a foto seguinte agora, que é o antropomorfo, non é muller neste caso. Mirades, non sei se mirades ben, cabeza, tronco, ten tres pernas porque está sexuado e ten brazos aquí, non? É un antropomorfo como todos os antropomorfos que hai na nosa arte rupestre, que son poucos, o que hai na pintura esquemática de toda a península ibérica. Dai para atrás outra vez, vai favor. E despois hai un segundo estilo que hai un campo da parte aquí. Hai outro segundo estilo que son cabalos, en vez de de esquinas tan marcadas, redondeados completamente. Non sei se os estáis mirando aquí estes tres. Non hai cestiño. Aquí irían as crins, o lombo, o cu, os cuartos traseiros, e que en vez de facer a línea exterior, alegras de todo o interior. É moi escaso e aquí hai 9 équidos feitos desta maneira. Isto que vai ser o logotipo, non sei se do Concello das Neves ou de que, este é o cabalo de abaixo, que hai uns 25 cabalos, Manolo xa vai camiño de 5 équidos e 4 ou 5 antropomorfos. Hai un home aquí diante moi esquemático, hai outro aquí, outro montado terceiro, hai outro sexuado que aquí non se está mirando, que está por aquí, hai un home con as pernas abertas sexuado tamén, temos algún dibuixo por aí, e hai un pouquiño de arte abstrata, un circo simple, outro circo simple, dous circos con coviñas dentro, coviñas instaladas por todo. É normal que nestas grandes escenas de casa pasa na Laxe da Sartaña no Porto do Son, pasa no Hotel dos Lameiros en Baiona, no Naval de Martillo. Isto é o mellor petroglifo do mundo, está en Baiona, onde iba a estar. Está descoberto por un compañeiro do IEN no ano 88, estamos de 30 aniversarios do descubrimento ano que ven. Aquí hai máis de 90 équidos. Estaba dormeando aquí a universidade, isto non nos cita nunca, porque descubriu xente do IEN, porque publicou o IEN, non sabe por qué, pero isto é o mellor panel de arte esquemática de toda a península ibérica. A isto que está facendo aquí foi un labor que levou a dirección dela, levou a quilómetro do Estadio Bruno, que foi feito con un escáner 3D por xente asturiana que se dedica a estudiar covas. Isto, o horror vacui que se di en arte, horror, medo a deixar un centímetro cada baleiro, isto é o paradigma dese horror vacui. Nos, o primeiro dibuixo que publicou Costa Goberna, puxolle 40 équidos, no que publicamos nos no ano 2007, cando fixemos a musealización deste sitio, a simple vista, ainda non existía fotogrametría, había 70 cabalos, e aí podedes contar 90. E aí, mirades este cabalo aquí montado, lembramos o este das Neves, é o mesmo. Mirades este de aquí, mirade, é máis parecido ainda co das Neves. E das Neves a Baiona hai 40 kilómetros, pero que vamos a Cardielos, hai un exactamente igual coa lanza dirixida contra un óvalo que hai ali. Bueno, mirades este home aquí armado. Isto é impresionante, este panel. Pois é o mesmo discurso nas Neves, que en Baiona, que en Viseu, que en Laxe na Coruña. Este Petróleos, por exemplo, está do outro lado do río, en Camiña, en Lañelas, a provincia de Lañelas, chamase espectacular, chamase a Laxe da Cha das Carballeiras, é o mesmo estilo cos baleirados que hai aquí. Se está mirando este, sobre todo, que a figura principal, que está como de aquí, está casado, aquí está o antropomorfo, o can trabándolle no pescozo, outro cánido aquí, 6 cánidos aquí debaixo, e despois está un home intentando axudar, é moi parecido ao que tedes aquí e ao que temos aquí en Taboexa. Iso que ao lado, que é moi importante tamén, hai este animal, que é o cabalo máis grande que hai hoxe en Galicia grabado, está nunha pedra a 2 metros, 3 metros. Aquí están as pegadas desa máquina que non sabemos o que é, pois, inda que parece que non este o rabo, liña cérvico-dorsal,
ven hasta aquí, un fuciño pequeno, orelliña pequena, dúas patas atrás, e al de diante esta que lle cortou a máquina esa dos nematodos. Mirad o dibuixo aquí, non? Pois non está a escala aquí. Isto a tamaño real ten case 1 metro. O animal este nunca mellor dixo. En riba, sin embargo, hai outro baleirado. É do estilo igual do petróleo fodolado. Rabo, pescozo, as 4 patas, está o corpo baleirado. Unha técnica moi pouco usada por Galicia adiante é que o centro vai estar aquí nas neves. Non hai ningún petróleo de Galicia con 10 équidos baleirados e máis deste tamaño. Ensíñame a foto principal. E no centro hai un équido que é espectacular. A ver se mirades comigo. Mirad estas orelliñas aquí. Ven o fuciño, pescozo, ven o lombo por aquí, ven as patas hasta aquí abaixo, a barriga, patas hasta aquí, míranse mal, e ten un rabo aquí enorme que casi non casa, e pois ten a superposición, ou hai un problema de superposición aquí, porque dá a impresión de que lle sale un ramal aquí unha cincha, non miradla, como se fora a encabezada do cabalo. Claro, se ten encabezada, terá que ter o xinete aquí. O problema é que o problema de superposición borrou ou non o temos claro.